todos, que tal? Moi boas tardes. Dende esta rosa mística do occidente, cidade universal, Santiago de Compostela. Estamos na miña casa da Troia. Quen aquí lles fala, Don Casimiro Barcala, estudiante. E me dicen que tamén guía, Vou facer de guía neste meu mundo, no Santiago de Compostela, pero neste Santiago troiano. Ai, a casa da Troia. Ai, nietiño, Casás, o ostrógodo, Samoeiro, abajo la iniquidad. A casa da Troia. Bueno, agardamos aquí nesta cidade eterna, Santiago, Galicia, terra de Rosalía. Terra de Rosalía, Rosalía, nosa Virxe do Consolo. Rosalía, nosa nai. Aos pés da túa estatua, os teus fillos están. Tranche nas llalmas acesas un doce amor. O amor á súa santiña e o amor ao galego chan. Dalles unha flor, maiciña, unha folla desa roseira de 100 follas que tiña teu corazón. Rosalía, Veñan comigo, eu serei o guía nestas visitas troianas. Declamaremos e reviviremos xuntos esta vida estudiantil. Xa me vedes aquí, fantasma, espectro, e xa con tan pouquiño pelo. Vémonos, amigos. Ou tal como diría Don Camilo Barciela, acudan a multitudes a las visitas guiadas organizadas desde aquesta Casa de la Troia. Vémonos na eterna Compostela.